organización da continuidade ás que levamos facendo ao longo deste ano e que convocamos co convencimento desacomplexado da necesidade de respostar ante unha realidade económica e social extrema e que está a ter un brutal impacto no conxunto do povo galego. E confirmada a insuficiencia das medidas do chamado plan de resposta económica á guerra, acabamos de ver como se aproban uns orzamentos do Estado polo goberno español que siguen sen dar solución ás graves carencias e necesidades sociais ao tempo de que son tremendamente discriminatorios para Galicia. Orzamentos, ademais, que veñen acompañadas de novas, lesivas e regresivas reformas para satisfacer as duras exigencias da Unión Europea para acceder a uns envenenados fondos europeos que están a hipotecar o noso futuro. Por exemplo, aí temos a privatización do INEM ou novos recortes para rebaixar as pensións coa ampliación dos 25 aos 30 anos para o período do cálculo das pensións, que se suma a manter vixente a reforma do 2011, que, como xa dicíamos desde a CIGA, iba a provocar unha caída das pensións, que xa acumula un 8% de caída das pensións desde a aprobación daquela reforma, tamén froito do diálogo social. Son novas reformas que se suman á última reforma laboral, que ven confirmar o que xa tamén denunciábamos e advertíamos desde a CIGA, que era unha reforma que nin recuperábamos dereitos, nin gañábamos dereitos. Agora ben, que ninguén se equivoque, o neoliberalismo que practica o goberno español resulta escaso a ultradereita e ao fascismo do PP e de Vox. Pero é onde nesta política neoliberal atopa a súa munición a ultradereita, especialmente cando a esquerda deixa de facer política de esquerda e fai a política da dereita. Velaí temos os datos. Os grandes bancos e as grandes eléctricas no que levamos de ano 2022 acumulan gañancias de 25.586 millóns de euros, un 52% máis que no mesmo período do ano 2021. Os beneficios das empresas no IBEX 35 medran 9 veces máis que os salarios. E neste contexto vemos como os grandes anuncios feitos polo goberno desas medidas contra os ricos, deses impostos, deses impostazos, quedan en nada. Nin impostos á banca, nin impostos ás eléctricas, como tampouco axudas para as hipotecas. No mellor dos casos, aprobaron uns impostiños que axiña saleu xa o Fondo Monetario Internacional a dar de aprobación o que confirma de forma clara que son impostiños, son impostos absolutamente inofensivos para o capital. E no caso das hipotecas, presentan un acordo coa banca para ampliar o chamado Código de Boas Prácticas. Así é como nos van salvar do medre dos tipos de interés e da suba das hipotecas. Escoitar falar de boas prácticas polos bancos é como querernos facer crer que o lobo vestido con pelexo de ovella deixa de ser fero. Pero a quen queren enganar? Da banca non queremos máis das súas boas prácticas. Da banca o que queremos é que non nos asfixien, é que non nos afoguen outra vez máis. Cando o povo seguimos pagando con recortes o millonario rescate para salvar os bancos no 2018, quen salva agora o povo? Por que non se decreta para os anos 2022, 2023 e 2024 a conxelación dos tipos de interés das hipotecas da clase traballadora e das clases populares, como desde a CIGA levamos meses reclamando? E nós non podemos calar e nós temos que denunciar que neste contexto e metidos de chea nunha crise económica apróbense máis cartos para armamento e máis cartos para a OTAN, que se faga apoloxía de máis pactos de rentas, de máis pactos que verdadeiramente o que buscan é un pacto de perda de salarios e de pensións, con subas que non garanten o poder adquisitivo dos salarios nin das pensións, cando seguimos tendo o salario mínimo interprofesional e as pensións por baixo do que establece a Carta Social Europea.
E en Galiza a isto se lle suma importantes sectores productivos e comarcas enteiras agonizando, con cada vez menos emprego, menos industria, con máis emigración e cunha poboación máis avellentada. O pobo galego estamos sendo obxectivo dos intereses dos fondos de investimento e do capital que ven a oportunidade que lles dá o Partido Popular entregándoles este país para facilitarles todo tipo de negocios. A que Galiza se convirta nun grande camiño de Santiago para maior exaltación do turismo. A privatización, a mercantilización de servicios públicos nunha sociedade galega cada vez máis necesitada de políticas públicas, especialmente de atención ás persoas maiores e ás dependentes. Unha Galiza vítima dun proceso de eucaliptización do monte ou da consolidación dun novo proceso de colonización enerxética coa actual ofensiva eólica que no franquismo destruiu ríos e que agora pretende destruir terras, montes e incluso o noso mar. E velaí que nesta realidade e xa entrando no inverno aqueles que anunciaban un outono quente, aquel outono quente que UGT e comisións anunciaban baixo rimbombante lema de salarios ou conflito, converteuse nun mendigar permanentemente diálogo social a unha patronal e a un capital que campa as súas anchas. De que estamos chamados a conflito na negociación colectiva, de que estamos chamados a xerar dinámicas movilizadoras para que non nos roben o dereito a poder negociar en Galiza os nosos convenios colectivos, para que podamos ter, seguir tendo a capacidade de negociar e de decidir de forma directa e democrática as nosas condicións de traballo e os nosos salarios, impedindo que o fagan as cúpulas corruptas de UGT e de comisión. E estamos chamados, e estamos chamadas ao conflito ante a patronal e ante os gobernos para cambiar as súas políticas, para conseguir medidas para afrontar unha verdadeira saída galega xusta desta crise, con propostas como as que da CIGA levamos facendo nos últimos meses. E chamados ao conflito para poder avanzar na defensa dos servicios públicos, para garantir unha recuperación económica, unha industrialización e unha xeración de emprego digno na nosa terra. O que exiximos desde a CIGA, dentro das 10 medidas urxentes contra a crise e a pobreza, é precisamente unha intervención pública da economía nos sectores estratégicos, no sector energético, no sector bancario, para precisamente frear a inflación e a carestía da vida. Pero tamén exiximos unha intervención pública nos mercados para que se poña fin a especulación que encarece artificialmente bens básicos de consumo mentres aumentan de forma extraordinaria e multimillonaria os beneficios de poucas empresas. E por iso, hoxe berramos e dicimos alto e claro, sen medo e sen resignación, a mobilización e a loita social ten, tivo sempre e terá un decisivo e un relevante e importante papel para afrontar o noso futuro. Un futuro que está en xogo nunha situación de crise onde temos que confrontar frente aos que pretenden unha vez máis, igual que na crise anterior, que o pobo galego, que o conxunto da clase traballadora, sexamos quen pague as consecuencias desta crise. Compañeiros e compañeiras, ánimo, adiante e a loita continúa!